gases de efecto invernadoiro. Se temos en conta a contribución porcentual dos diferentes gases ao efecto invernadeiro na Terra, veríamos que o vapor de auga contribúe entre o 36 e o 70%. O dióxido de carbono supón entre o 9 e o 26%. O metano aportaría entre un 4 e un 9% e o ozono e influe nun 3 ou 7%. O maior responsable non gasoso son as nubes que absorben e emiten radiación infravermella. Polo tanto, cal é o problema co efecto invernadoiro? Ainda que o efecto invernadoiro é, como alentamos, necesario para manter a vida, tal como a coñecemos, está se producir un incremento anormal, un incremento anormal, é dicir, eh, un incremento non natural debido á acción do home, como xa contamos. Salvo excepcións, existe consenso científico internacional sobre isto, e debido á emisión de gases de efecto invernadoiro provenientes da actividade humana. Os seres humanos, coas súas actividades diarias, e coa queima de combustibles fósiles, como os derivados do petróleo, que son, xa os sabedes, gasolina, gasóleo, carbón e gas natural, están provocando un aumento significativo na concentración de gases de efecto invernadoiro na atmosfera. De todos eles, o que sufriu o maior incremento foi o dióxido de carbono, o CO2, que está asociado á queima de combustibles fósiles. Un problema engadido é que estes gases teñen un tempo de estancia na atmosfera bastante prolongado, polo que os seus efectos non só se van sentir agora, non? Senón tamén nun futuro próximo, é dicir, os vosos fillos e os vosos netos probablemente tamén sufran este incremento.